Boa tarde. Saudamos os presentes aquí na sala e tamén aos que nos están seguindo por streaming e agradecemos tanto a uns como a outros a súa presencia. Imos dar comezo a terceira das sesións do ciclo Luisa Sorey na súa edición 32, que é un ciclo de conferencias que se ven celebrando ano tras ano no marco dun convenio entre a Deputación de Lugo e a Real Academia Galega de Ciencias. Hoxe acompáñanos e agradecemos tamén que aceptara formar parte do elenco de relatores do ciclo deste ano Ramiro Antonio Fouz do Opacio. Ele é licenciado en veterinaria pola Universidade de León, na especialidade de producción animal e economía agraria. É doutor en veterinaria pola nosa universidade, pola Universidade de Santiago de Compostela, especialista universitario en mellora xenética animal pola Universidade Complutense de Madrid e especialista en xestión e dirección de cooperativas e de PEMES tamén pola nosa universidade, pola Universidade de Santiago de Compostela. Desenvolveu a súa carreira profesional en programas de reproducción, calidade de leite e racionamento de gando vacún, durante 8 anos, para pasar a xestionar o control leiteiro na provincia de Lugo. E na actualidade traballa como profesor na área de produción animal da Facultade de Veterinaria de Lugo. El nos vai a falar, a súa conferencia versará sobre mecanización e digitalización do sector agroalimentario. Hai 3 conferencias centradas nos 3 subsectores do sector agrario, no sector agrícola. Nel se centrou a conferencia de onte de Javier Bueno, o subsector gandeiro, a ele dedicamos a conferencia de hoxe, e o subsector forestal, ao que dedicaremos a conferencia de mañá. Así que, moitas gracias, Antonio, e tes a palabra. Sí, bueno, gracias Antonio e gracias tamén á organización, a Real Academia Galega de Ciencias, por convidarme a compartir esta sesión con todos vos. E vamos a falar do que sería a digitalización na produción de leite. Bueno, ao principio, gustaríame aclarar estas terminoloxías que todos usamos indistintamente, tecnoloxía, digitalización, que son cousas diferentes. A digitalización é a captura de datos de unha forma automatizada, sen unha mediación humana que teña que registrar eses datos, que esos datos despois son procesados nun software e permite, a partir de aí, tomar unha serie de decisións, como xa iremos vendo. Evidentemente, para que haxa digitalización ten que haber tecnoloxía, é dicir, a digitalización vai sobre un soporte tecnolóxico. Pode haber tecnoloxía que non conleve esa digitalización, ese aporte de datos, pero evidentemente, se precisamos eses datos para despois transformar en información, necesitamos un soporte tecnolóxico. Básicamente, ou principalmente, vamos a estar traballando con sensores, unha serie de dispositivos que recollen unha serie de variables, e veremos un pouco como funcionan estas tecnoloxías e as súas aplicacións. Se ven, o máis normal é a vaca que podemos observar na foto, que é a que ten o collar, onde ten a súa identificación electrónica, que é a base da digitalización. Temos que ter os animais identificados de forma electrónica e despois ten que haber unha serie de sensores que nos recollen unha información e a asocian con ese animal concreto gracias a esa identificación electrónica. E hai multitud deles.
podemos falar dos que están sobre a vaca, dos que están dentro da propia vaca e dos que están xa fora da vaca, non? Para facer unha clasificación así sinxela. Podemos atopar sensores que están dentro do propio animal, como os bolos ruminais, que poden detectar o pH do líquido ruminal ou a temperatura do líquido ruminal, dispositivos intravaginais que normalmente detectan temperatura e tamén outra serie de variables, e o que fan é recoller información, recoller datos para despois facer unha previsión de partos. Os hai sensores que están sobre o animal, como poden estar na cola, como os propios detectores de parto, na grupa do animal, o que conocemos como pulseiras ou podómetros, detectores de actividade que están nas patas do animal, os que xa comentamos dos collares, os máis frecuentes últimamente, que son os dispositivos, os crotais que se poñen nas orellas do animal, ou incluso os que poden estar derriba do propio fuciño. A ubicación é moi dispar, dependendo un pouco de que dato que iramos coller, e evidentemente tamén van a influir moito no seu valor predictivo, porque van a ter distinta sensibilidade e especificidade de cara ao valor predictivo do que esteñamos buscando. Porque ao final o que se trata é de recoller unha serie de datos, unha serie de variables, para despois buscarles unha aplicación práctica. E veremos como, nese sentido, hai solucións moi innovadoras e moi imaginativas. Despois, os sensores que están por fora do animal, os típicos que todos coñecemos, son sensores de CO2, de temperatura, de velocidade do aire, etc. Pero tamén hai vídeos que son posible, hoxe, cas tecnoloxías actuais, facer un análise dos vídeos en forma de análise masivo de datos, tamén imaxes incluso que poden ser termográficas, que detectan a calor do animal en distintas zonas. Tamén hai sensores de son, utilízanse menos en vacas, igual máis noutras especies, por exemplo en porcino, que tamén detectan unha serie de parámetros que despois se transforman en información. É outro tipo de sensores de distinta tipoloxía que ao final aportan datos do ambiente, do entorno, do que se desenvolve o animal, e iso nos vai a permitir ter unha grande cantidade de información. Toda a digitalización actualmente podríamos decir que está de moda, realmente non é unha moda, eu diría máis que é unha expectativa, crea moita expectativa e, polo tanto, atrae moito ese foco de atención. A tecnoloxía de sensores se ven desenvolvendo desde por exemplo, os podómetros. Eu teño traballado xa con esa tecnoloxía hai máis de 30 anos. Os robots de muxido, con toda a tecnoloxía e os sensores que implementan, levan máis de 20 anos. Últimamente hai unhas solucións tecnolóxicas moito máis avanzadas, moito máis afinadas, pero realmente o que está motivando a todo este boom da tecnoloxía ligada á digitalización é a falta de man de obra. Vemos aquí varios exemplos, o que pode ser en Estados Unidos, que nos últimos 20 anos diminuíron en 100.000 o número de granxas, pero vemos como o número de animais máis ou menos se mantén. Iso quere dicir que o tamaño medio das ganaderías está a aumentar. Se vemos o exemplo do que pode ser Holanda e o Reino Unido, vemos como no caso de Holanda está perdendo en torno a 8.000 granxas nos últimos 10 anos e incrementa o número de animales por granxa hasta os 100. No caso do Reino Unido son granxas un pouco máis grandes, están xa en promedios de 150 animales, tamén un descenso, neste caso, igual un pouco menor. Que ocorre na nosa contorna? Estes son datos de control leiteiro, son unha tipoloxía de explotacións de granxas un pouco diferenciadas, porque, supoñen aproximadamente entre un 35 ou 40% do censo das ganderías de produción de leite de Galicia, pero, dende logo, son as máis tecnificadas, as máis avanzadas, as que realmente están aportando datos, xa que hai unhas visitas mensuales onde se recolle esa información e aportan moita información ao gandeiro, e aparte sirve para facer
precisamente este tipo de datos estadísticos de evolución do sector, xa que hai unha recollida sistemática e periódica desta información. E vemos como as ganderías están actualmente en torno a unhas 1.200, unhas 1.000 menos que hai 20 anos, 1.000 ganderías menos, pero hai máis vacas que hai 20 anos. En definitiva, o número de vacas por rabaño aumenta. Na provincia de Lugo estamos a falar, xa digo, no entorno de ganderías en control leiteiro de 74 vacas. E a estrutura da explotación, a estrutura da granxa en Galicia, pois é principalmente familiar, donde a mão de obra é a que os recursos propios da gandería, o matrimonio, a parella, o que seña, máis algún fillo ou filla que está a axudar, máis os pais, evidentemente, pois, é unha mão de obra que non é sempre 100%, nunca se poden computar todas as juntas, porque sempre hai algunha particularidade nese sentido. E precisan de mão de obra allea para manter ese tipo de rebaños. É dicir, hoxe, ca carga de traballo que trae unha gandería, manexar un matrimonio solo, unha parella sola, máis de 50 vacas, a verdade é que é moi complicado. Entón, se requiere mão de obra. Pero ese é un problema non só deste sector, senón de toda a sociedade en xeral. Hoxe unha queixa recurrente é a falta de mão de obra máis ou menos especializada en determinados sectores, e iso pois condiciona. Evidentemente, pois hai que suplir esa man de obra de alguma maneira. Pois como? Pois, bueno, con unha tecnoloxía que determinados procesos repetitivos, reiterativos, que non digo que os poda facer a propia tecnoloxía, pero polo menos o gandeiro apoiarse nela, non? Sempre falando un pouco desas actividades digitalizadas, non? Entón, se o gandeiro se lle pode quitar unha parte do traballo, pois evidentemente vai a poder dedicar a outras actividades e, en definitiva, ser máis rendible, non? Porque xa non é só o traballo físico, vale? Que non é quizás o máis importante, senón a propia atención aos animais, é dicir, atender realmente os animais de unha forma individualizada, facer un seguimento, ver en tempo, porque o truco da produción animal é prever, predecir unha enfermedade dun animal. Un gandeiro, moitas veces se ve superado por esa grande cantidad de animais, non? Entón, esos sensores, esa digitalización, toda esa tecnoloxía nos vai axudar a prever se eses animais teñen algún tipo de patoloxía incipiente e actuar en tempo antes de que se produzca un mal maior, non? Ou ver como son os ritmos de crecemento dos nosos animais, ou de engorde, no caso de que estiñamos a falar de cebo, non? Despois, dentro deses factores, principal, a falta de man de obra, hai outros elementos que empurran un pouco tamén nese xeito. Por exemplo, as certificacións cada vez máis implantadas nas ganderías de produción de leite. Sabemos que as certificacións ao final é estudiar os distintos procesos a través dunha serie de indicadores para saber se ese proceso se pode considerar un proceso de calidade, non? Que se pode efectuar unha trazabilidade sobre ese proceso. Entón, os sensores nesse sentido aportan moitos datos que facilitan moito ese traballo de certificación. Entón, a medida que avancen as certificacións tamén vai ir avanzando de forma parexa esa digitalización. E despois o que lle chaman cadea de bloques, é dicir, o consumidor hai que atender esas demandas no sentido en que quere unha trazabilidade do produto desde que sale o leite do ure da vaca hasta que se lle presenta a él para o seu consumo, e quere saber como foi todo o proceso, se hai eivas na súa transformación, se hai todo un proceso de calidade, e para iso se utilizan esas tecnoloxías que nos garanten os distintos pasos ao longo do proceso. E aí é onde estas tecnoloxías nos van a axudar en grande medida, non? Despois, o que comentábamos, que o gandeiro sexa capaz de prever esas patoloxías ou esas desviacións dos comportamentos dos animais van a facer que aumente a súa productividade. Por outra parte, tamén vai haber normativas, imposicións administrativas que van a levar a ser máis eficientes desde o punto de vista alimentario. Hai unha competencia polos recursos e entón habrá que optimizar a utilización de cereais, a alimentación básica dos animais,
por esa competencia con outras especies e incluso co humano. E tamén non só por esa materia prima, senón tamén hai que ser eficientes desde o punto de vista de producción de residuos, de fósforo, de nitróxeno que non é transformado na súa totalidade pola vaca e, polo tanto, hai que intentar buscar esa eficiencia. E aí é onde toda esa cantidade de datos e axudados desa inteligencia artificial pode axudar moito no proceso. E despois, en benestar animal, que eu tamén considero que vai ser unha desas actividades que vai dar un pulo moi grande á digitalización. Está agora en fase de consulta pública un proxecto de Real Decreto que vai a cambiar a normativa de benestar animal. Entón, está a desenvolver todavía, está nesa fase previa. Unha das cousas que xa está a marcar é que vai haber unha obriga do titular das granxas de dispor dun plan de benestar animal. E é onde a digitalización pode tamén axudar nese sentido, porque é o que estamos falando. Se nós temos unha serie de detectores de determinadas patoloxías que poden avisar o gandeiro previamente, evidentemente vai axudar nese benestar do animal. E, ademais, nestas normativas o que piden a maioría das veces é ser obxectivos, é dicir, as normativas van máis por demostrar que se fai que realmente que se faga. E claro, se tu tes unha serie de datos que podes aportar de que faz un seguimento dos animais, da súa saúde, da súa temperatura, da súa actividade, do seu comportamento, pois iso vai en redundancia de ese cumplimento dese plan de benestar animal e podes demostrarlo de forma obxectiva. E sobre todo incluso en temas de extensivo, onde a vixiancia dos animais non é prácticamente 100% como nos sistemas de confinados, nos sistemas de vacas estabuladas, en donde non é fácil garantir o benestar dos animais cando ás veces non se visitan todos os días. E nos temas de eficiencia que comentábamos antes, como exemplo da forma que se ve na diapositiva. Entón, xa a nivel do que son os propios sensores, estamos a falar de recabar toda unha serie de datos, facer un análisis masivo de toda esa información e analizar unha serie de patróns. Con ese análisis masivo de datos, eses patróns nos van a marcar unha pauta do que poderíamos considerar estándar, adecuado para unha tipoloxía de animal. Que variables podemos ver? Pois muitísimas. Actividades, sobre todo, rumia, temperatura, etc. Xa veremos varios exemplos. E a partir de estudiar miles e miles de casos, se establecen uns patróns en función dunhas variables, en función do número de parto do animal, en función dos días en leite, etc. E iso, ao final, se xera un algoritmo que ten ese valor predictivo en base a eses datos que se están a recoller. E iso é, basicamente, o quid de toda esta tecnoloxía. Dispoñer de cantidades masivas de datos analizados e que un algoritmo que se diseña sexa capaz de predecir con maior ou menor sensibilidade e especificidade se ese animal está en predisposición de ter algún tipo de patoloxía ou de evento, como pode ser a detección de celos. Vemos aquí diversos exemplos, unha tecnoloxía que se aplica moito na detección de celos, por exemplo. Sabemos que cando unha vaca está en celo aumenta muitísimo a súa actividade. O sistema hormonal, a cantidade de estróxenos fai que esa vaca teña un comportamento moito máis activo do que debería ser un patrón de comportamento normal, e iso fai que haxa esos picos que se poden detectar, eses picos de actividade que correlacionan con que ese animal está en celo. É dicir, o animal necesita saber cando a vaca está en celo para poderla inseminar. E isto é un dos campos de traballo que xa se leva desde vai moito tempo, xa digo, os podómetros, os medidores de actividade están xa desenvolvidos de vai máis de 30 anos. Teñen as súas carencias, como xa iremos comentando. Sensores de temperatura, onde se ve como en determinados eventos vai haber determinados cambios, ou patróns de rumia, onde se ve, por exemplo,
como cae o patrón de rumio, unha vaca que remoe, pode estar remoendo 500 minutos ao día, como un promedio. Bueno, se ve que hai un descenso moi acusado nos días próximos ao parto. Se nós temos un sensor de rumia e hai un descenso, evidentemente temos algún dato a maiores que nos corrobora, como é a propia data de inseminación, podemos facer unha predicción do parto con tempo para que ese gandeiro que está a outras cousas poda acudir para atender esa vaca en tempo e forma, e sobre todo, xa digo, en sistemas extensivos. Estes son outros análisis que se fan, a modo de exemplo, que o que buscan son patróns para despois establecer, en base a ese patrón, unha serie de algoritmos predictivos que nos indican determinadas actuacións. Isto é un exemplo de distinto tipo de tecnoloxía aplicada neste caso a detectar o parto do animal. Sabemos que as vacas, polo xeral, non precisan atención, as vacas frisonas de leite, a maioría dos partos son sin asistencia, pero hai determinadas vacas que, bueno, sobre todo en vacas de primeiro parto, pois igual é necesario atendelas. Noutro tipo de produccións, en producións de carne, pois tamén pode ser máis que interesante. Entón, o gandeiro necesita saber máis ou menos unha previsión de cando vai a parir a vaca para estar presente e asistila no caso de que fose necesario. Isto é un exemplo de distinto tipo de tecnoloxía e veremos en base a estos epígrafes algúns aspectos que é interesante conocer deste tipo de sensores. Esta referencia que ven aquí de 4D, 4F, Dairy Data for Farmers, que sería a súa traducción, é a páxina de referencia que debería ter calquera persoa que estea interesada en toda esta tecnoloxía, xa que aporta moitísima información. A verdade que é un proxecto moi completo de toda a tecnoloxía que hai de digitalización aplicada ao vacún de leite e outro tipo de, incluso de especies, non só de vacún, pero se centra sobre todo en vacún de leite. Ben, temos distintos sensores que se instalan, se aplican en distintos sitios, como pode ser, estamos sempre falando neste entorno de detección de partos, como pode ser na vaxina da vaca, na propia cola, no propio rumen incluso, ou arneses, etc. É dicir, hai, como xa comentamos, distintos sensores que se ubican en distintos sitios e recollen distinto tipo de datos. Evidentemente, hai que prever un tempo de instalación. Un tempo de instalación, porque, claro, evidentemente ten que ser antes do parto, pero unha das características dos sensores é que un sensor necesita, digamos, aprender, necesita un volumen de datos necesario previamente para tomar esa decisión, por así decirlo. É dicir, ese algoritmo vai a funcionar mellor canta máis información recabe previamente, porque necesita ter un patrón do animal. Os estudios están feitos cunha tipoloxía de animal, pero cada vaca é diferente. Entonces, esa tecnoloxía, esa inteligencia artificial, acomoda o patrón desa vaca individual ao patrón xeral po que foi diseñado. E así o valor predictivo aumenta. Por iso é necesario, como se dixéramos, ter un período de carencia antes de facer caso, por así decirlo, de forma coloquial, da predicción que nos fai o sensor. Despois miden distintas variables. Poden medir temperatura, os movimentos, as contraccións que se pode facer, etc. Outras das características dos sensores respecto ao que miden é que unha das potencialidades que teñen é a combinación de diversos sensores ou diversas variables que recolle o mismo sensor. Índonos, por exemplo, ao caso da detección de celos, que ata agora se facía casi exclusivamente en base ao incremento da actividade. A vaca tiña un incremento da actividade, se movía máis polo feito de estar en celo, por esa acción dos estróxenos, pero claro, as vacas son animais alomiméticos, ou seja, digamos que imitan o comportamento das compañeiras de estado. Entón, cando unha vaca aumenta a actividade, as súas compañeiras tamén aumentan a súa actividade. Entón, que ocorre? Que daban moitos falsos positivos, ou seja, a
había moitos avisos de vacas que estaban en celo cando non estaban, porque era que estaban con actividade incrementada polo feito de que esa compañeira do seu estado estaba en celo. O feito de combinar información de varios sensores ou varias variables do mesmo sensor, como por exemplo a rumia, e hoxe iso lle dá unha maior potencialidade ao valor predictivo dos sensores. Entón, se combinamos a actividade, o incremento da actividade no momento do celo cun detector, con un sensor de rumia, é dicir, o que fan esos dispositivos é medir os minutos de rumia, o tempo de rumia da vaca ao longo do día, e hai un patrón normalizado. Cando a vaca está en celo, se ve que ese patrón o que fai é baixar de forma drástica o tempo de rumia. Entón, se combinamos o incremento de actividade co descenso no tempo de rumia, afinamos moito máis no valor predictivo do sensor, porque as compañeiras de estado pode ser que incrementen a súa actividade, pero non van a descender o tempo de rumia porque non están en celo. Entón, a combinación de sensores é o que está dando realmente un paso máis adiante no que esa detección de eventos e esa predicción de eventos da que estamos a falar. Outra referencia que hai que ter é como se lle comunica ao gandeiro ese evento. Normalmente se está traballando con apps, con tecnoloxía móvil, todos os gandeiros teñen un teléfono móvil e teñen aplicacións propias ligadas a eses sensores, a esa tecnoloxía que xa os avisa. E ademais, non o fai en forma de vacas a revisar ou vacas a avisar, é dicir, van xa con un nivel de comodidade para o gandeiro, de simplicidade. Por exemplo, hai aplicacións que xa non che dicen vixía esta vaca que está en celo, senón que xa che dicen esta vaca a tes que inseminar ás 16:45, porque sabe o sensor en que momento inicio o celo, e iso fai que poda precisar cal é o momento óptimo da inseminación. A inseminación, bueno, hai que facela en un tempo determinado desde o inicio do celo. O problema é que o gandeiro, cando ve unha vaca en celo, non sabe realmente cando empezou ese celo. Entón, non pode afinar tan ben como fan este tipo de tecnoloxías o momento da inseminación. Entón, bueno, pois é unha axuda, é dicir, se incrementa moito a fertilidade na granxa gracias á utilización destos sensores. E despois, outra referencia que debemos ter de cara a estas tecnoloxías é con canto tempo nos avisa, porque evidentemente ten que ser con suficiente tempo dependendo do evento. Neste caso, que é o aviso de parto, pois dependendo do dispositivo vai a facer con maior tempo ou menor tempo. E isto, ao final, é como a previsión do tempo meteorolóxico. Eu hoxe podo saber se mañá vai chover ou non con moita precisión, non? Pero se me preguntades que vai pasar o mércores da semana que ven, pois evidentemente o valor predictivo vai a ser menor. Pois evidentemente, se nos prometen que nos avisa un mes antes de cando vai parir a vaca, o valor predictivo pois vai a ser cativo. Se nos avisa unha hora antes, pois evidentemente o vai a clamar. A modo de curiosidade, outro implemento que se lle fai a este tipo de sensores é ubicar o animal. Este é un caso moi curioso, anecdótico, que só lo traigo aquí. Imaginaros que a aplicación me dice a vaca 57:26 tes que inseminala ás 16:45, pero eu teño un rebaño de 140 vacas e teño que localizar a vaca nese rebaño, e ás veces pois, non é fácil. Entón, estes xa son sensores que, aparte de recoller os datos, xa se ilumina cunha luz LED para que o gandeiro poda ubicar esa vaca facilmente no seu rebaño e ir xa directamente a ese animal. Ou ben, porque son sensores que tamén detectan previsión de determinadas patoloxías, entón xa ve que se é unha vaca que ten a luz acesa e que debe vixiala porque ese sensor está detectando algunha anormalidade nese patrón de comportamento que está a medir. Esta é outra relación, outra lista similar a que vimos, pero neste caso dedicada á saúde do ubre. Sobre todo que está implementada nos sistemas automáticos de muxido, que se conoce en inglés como AMS. ¿No? Está claro que ese
temos un sistema automatizado de muxido onde o gandeiro non está presente durante o muxido, necesitamos facer unha comprobación da calidade do leite. Evidentemente, hai unhas normativas que cumplir e ese leite ten que ter unhas características determinadas. Se non estamos presentes, non nas podemos apreciar. Por exemplo, que a vaca teña mamite. Se superamos un determinado nivel de reconto de células somáticas, podemos ser penalizados ou incluso nos poden non recoller un leite porque non sería apto para consumo. Entón, hai muitísimos dispositivos implementados nos robots de muxido, nos sistemas automáticos e tamén nas salas de muxido, porque volvemos ao mismo de antes. A veces a mão de obra é a que é e hai un muxidor para muitísimas vacas ou usamos salas moi dimensionadas, entón non é posible prestar atención debida a cada vaca durante o muxido, porque senón o muxido se eternizaría no tempo. Entón, son sistemas que de forma automatizada detectan que se esa vaca ten algún tipo de patoloxía, algún tipo de inflamación no ubre. E fano, mirando, por exemplo, conductividade, que é un sistema tamén que se leva xa implementado en moitísimos anos. O leite que non ten mamite altera a súa conductividade, porque, hai unha alteración nos niveles de sodio e potasio nas sales que contén o leite e cambia a súa conductividade, o paso da corriente eléctrica a través do leite. Se mira tamén colorimetría, porque pode haber unha alteración do color dese leite e outra serie de parámetros, evidentemente, células somáticas, hormonas, como a lactato deshidrogenasa, ou incluso podemos ver tamén detección por cámaras termográficas que detectan a temperatura do ubre e correlacionan con a posible patoloxía. Outras referencias que debemos ter é se ese reconto esa análisis a fai a nivel de vaca ou a nivel de cuarterón, porque evidentemente se o fai a nivel de vaca, despois o gandeiro ten que detectar cal é o dos 4 cuarteróns cal é o que está afectado. A frecuencia de medición, que neste caso na práctica maioría é durante cada ordeño, ainda que é programable, se detectan alertas ou non e o tipo de software que presenta. Son exemplos e curiosidades nese sentido. Vemos o que serían as tecnoloxías aplicadas á rumia, a detectar eses patróns de rumia que sabemos que correlacionan con determinadas actividades como proximidade a parto, celo da vaca ou patoloxías. As vacas, cando están enfermas, diminuyen o seu tenor de rumia ou incluso deixan de remoer durante un tempo. E iso pode ser detectado un tempo e facilitar que esa vaca poda ser atendido moito tempo antes, de forma que consigamos unha melloría dese animal en tempo e forma. Entón, outra das características que veñen aquí reflectidas, por exemplo, é a duración da batería. Cando falamos desas tecnoloxías, temos que saber canto lle vai a durar a batería, porque é algo tan sinxelo que é necesario coñecer. Entón, de cara a elixir un produto ou outro, pode ser condicionante de cara á súa elección. Outra referencia é o rango. É dicir, moitos destes dispositivos recollen esas variables, eses datos, e despois realmente o dispositivo ou sensor non analiza a información polo xeral, senón que o manda contra un servidor que fai ese análisis de datos, onde xa ten unha potencia computacional suficiente para analizar ese elevado volumen de datos que está xerando o sensor. Entón, necesitamos un sistema que recolle esa información, ou ben un satélite, antenas, hai muitísimos sistemas. No caso de que sexan antenas, temos que saber cal é a súa posición respecto do sensor e esa distancia nos vai a condicionar a calidade do dato. É importante saberlo, porque moitas destas tecnoloxías son atraíntes a primeira vista, solucionan moitos problemas, pero hai que despois implementalas nunha realidade, porque se eu teño vacas fora, é dicir, non establo, nun lugar confinado, é moi doado ubicar determinadas antenas para recoller toda esa información en tempo e forma, pero se teño vacas en pastoreo, teño que ser consciente de que ás veces poda ter limitacións de cara a recoller esa información. E despois, ás veces estes dispositivos recollen máis información, se a vaca está deitada ou non, son capaces incluso de distinguir se a vaca está comendo ou remoendo, que son cousas diferentes.
e o tipo de alertas que pode dar, que, por exemplo, nestes casos, detecta celo e saúde, por exemplo, en base a ese patrón de rumia, ou incluso a propia proximidade ao parto do animal. Un pouco a forma teórica de entender un pouco como funciona este sistema, pois, bueno, poñía aquí unha serie de ítems para entender que, bueno, todos estes valores predictivos, como sempre, hai que tamén ser un pouco cautelosos. A frase típica que nos comentan é que o análisis de datos masivos permite detectar correlacións ata agora descoñecidas, non? É dicir, con este análisis de datos masivos vamos a tomar moitísimas correlacións entre distintas variables que a priori parece que van a ter un valor predictivo, non? E que nos permiten descubrir nova información. Pero a maioría destes sistemas predictivos o que van a facer é priorizar a correlación sobre a causalidade, que son cousas distintas, que son palabras moi similares. Unha cousa é a causalidade e outra a casualidade. E a maioría das correlacións traballan con casualidade. Despois hai que ver se realmente hai esa relación causa-efecto, esa causalidade. E hai que entender, a nivel estadístico, como funciona esas correlacións para despois saber se realmente ese dispositivo que queremos implementar nos va a dar un valor predictivo suficientemente consistente para apoiar as nosas decisións sobre esa tecnoloxía. E comentar que, bueno, nesa casualidade que ás veces detectamos, pois hai diversos errores, basicamente o error por azar e o erro por confusión. E o erro por azar, basicamente, é que cantos máis datos teñamos, maior é a probabilidade de atopar relacións espurias, que se chaman, bueno, espurias por azar, relacións simplemente que se dan por casualidade, sin ter unha significación biolóxica real, inda que haxa unha forte relación estadística. E, ademais, outro factor que as caracteriza é que esas relacións de casualidade aumentan de forma exponencial cantas máis variables se teña a considerar, porque cantas máis variables considere, máis correlacións van a presentar entre elas. E despois, erros de confusión, que moitas veces vemos unha correlación estadísticamente significativa moi forte entre dúas variables, pero que non están correlacionadas entre sí, pero si o fai en base a unha terceira, a un tercer factor que a priori é descoñecido, que afecta a ambas ao mesmo tempo. Entón, parece presentar como que esas dúas variables están correlacionadas entre sí. Vos poño un caso moi curioso de correlación, donde estos investigadores, bueno, Ángel Abuelo, un veterinario, un eminente veterinario que é de Coruña, está a traballar na Universidade de Michigan, e, bueno, tamén fixo con Lorraine Sordillo, que é outra investigadora fantástica no que é o mundo da producción de leite, que, por certo, morreu hai pouquinho tempo. Pois estes investigadores o que detectaron foron capaces de buscar un patrón en base ao tempo de rumia, conforme unha vaca, cando se deixaba de muxir, cando se secaba, analizando o patrón de rumia nese momento, eran capaces de predecir as patoloxías que iba a ter esa vaca despois do parto, é dicir, con 2 meses de antelación. Fixéramos a capacidade de predicción que chegaron eles a detectar en base a ese análisis masivo de datos, sobre todo correlacionando con cetose e con laminite, que son dúas patoloxías con bastante frecuencia despois do parto, para entender un pouco a que nivel se traballa. E dentro diso que falábamos das correlacións, quixera presentaros isto que tamén é anecdótico e cando menos curioso para entender un pouco o que son as correlacións. Isto é unha página web de un autor que se chama Tyler Vigen, americano, claro, que son os que fan estas cousas tan curiosas, que é unha página web onde podedes atopar correlacións de todo tipo, absolutamente de todo tipo. E fixadevos como o consumo per cápita de leite enteira en Estados Unidos correlaciona
con 0,97, prácticamente ten unha correlación de 1 ca taxa de divorcios no estado de Washington. Isto, a priori, é unha correlación altísima. Podíamos decir que canto menos leite se consuma, menos divorcios vai haber no estado de Washington. Outra cousa é a significación biolóxica que lle podemos dar a esa correlación. Outro exemplo tamén curioso nesta mesma páxina é o consumo per cápita de queixo nos Estados Unidos e a xente que morre caendo polas escaleiras. Daqui o que deducimos tamén unha correlación altísima é que teñen que facer algo cas barandas en Estados Unidos porque hai casi 2.000 persoas que morren cada ano caendo polas escaleiras. Pero isto mesmo pasa nesas outras correlacións que atopamos a través desos sensores, analizando ese volumen de datos. Comentar algúns casos cando menos curiosos, porque o bon destas tecnoloxías é a parte humana, por menos eu a que valoro, a parte humana que hai detrás que pon esa imaginación en como resolver un problema. E veremos algúns casos. Mais que falar da propia tecnoloxía en sí, que tampouco ten maior trascendencia, é como a xente pon a súa imaginación, o seu empeño en resolver un problema. Por exemplo, moi frecuente ter as xatas nun prado cun touro de monta natural, para que as empreñen, incluso en rebaños de leite, non só de carne. Entón, como podo saber cando cubriu, en que data aproximada, cubriu o touro esa xata, ou incluso se está baleira, se non chegou a cubrila, porque ese animal ten algún tipo de problema, algún tipo de patoloxía que fai que non saia al celo. Cando o gandeiro non está presente en ningún momento, puntualmente, a hora de darles algún suplemento de alimento ou o que sea. Bueno, pois, este é un sistema que vai ser moi barato, moi sinxelo, porque usa unha tecnoloxía moi simple. Usa estas etiquetas que son de radiofrecuencia, que podemos ver en calquera prenda de roupa cando vamos a comprala de novo, que son as que pitan cando salimos cabos. E ese un só collar, un solo dispositivo que utiliza o touro. Que non se trata de poñer un collar a cada vaca ou unha tecnoloxía moito máis complicada, simplemente unha etiqueta moi barata, que isto costa céntimos a cada vaca, e este detector do touro. Entón, esta tecnoloxía que fai? Pois detecta canto de próximo estuvo unha vaca concreta a ese dispositivo que porta o touro. De forma que, no seu día a día, pois evidentemente van a estar máis próximos ou menos. Pero a que está en celo e a que cubriu o touro vai a ter un patrón de proximidade ao touro moito máis abundante que outro animal que non estuvo. Entón, vendo os datos que se recollen, que se descargan non necesariamente diariamente, porque se poden descargar cando un considere e analice eses datos en base ao software que dispón esta tecnoloxía, pois o que che ven a decir é que determinada vaca estuvo no día tal moitas máis horas do que é o patrón normal pegado ao toro. O que se presupón é que a cubriu. Incluso podemos detectar determinados animais que pasan os meses e ese animal non ten ese patrón de achegamento ao touro, co cual podemos detectar que ese animal ten algún tipo de patoloxía que fai que non saia en celo e que o toro non a cubre. Unha cousa, cando menos curiosa, e moi sinxela e imaginativa. Ou estes son bolos luminais, a vaca enxere este bolo e detecta o pH do líquido ruminal e a temperatura. Bueno, pois, fixarnos sobre todo no tema da temperatura. Pois realmente o que detecta este sensor é o consumo de auga. Que terá que ver o consumo de auga con esa temperatura. Bueno, pois, esa innovación, esa imaginación da xente que desenvolve estes dispositivos, pois entende que o líquido ruminal está a unha temperatura determinada e cada vez que o animal bebe, inxere auga, vai a cambiar a temperatura do líquido ruminal. E incluso, vendo canto tempo tarda en recuperar a temperatura normal do líquido ruminal, é capaz de predecir canta cantidad de auga bebe o animal.
Entón, sabemos se o animal bebe e canto bebe. Iso é importante porque correlaciona cun animal que poda ter alguna patoloxía. Incluso o nivel de consumo de auga tamén correlaciona ca ingesta de materia seca, co cual tamén podemos ter unha predicción, unha intuición de canto o alimento está comendo ese animal. Estes son sensores de rumia, vale? Que están implementados nun crotal nunha orella, que ten que ver que unha vaca estea remoendo, ¿no? Como vemos aquí na fotografía, con un dispositivo na orella. Bueno, pois detectaron en base ao análisis de miles de datos que o movimento da orella tiña un patrón característico cando a vaca estaba remoendo, que era diferente a cando estaba comendo. Entón, ese movimento específico da orella, con ese patrón de comportamento normal, se correlaciona cos movimentos de rumia do animal. Outra curiosidade tamén, este dispositivo que parece unha cousa un tanto extraña, realmente é un detector de partos. Entón, o que fai isto é un termómetro que se introduce na vaxina do animal uns días previos ao parto e registra a temperatura. E eses datos de temperatura se mandan a un dispositivo que recolle mediante unhas antenas de radiofrecuencia e acumula aí a información. Pero o realmente curioso é que, claro, cando a vaca está nas proximidades ao parto, as primeiras contraccións fan que se expulse este dispositivo, co cual baixa drásticamente a temperatura, de 38 grados e medio a temperatura ambiente. E iso facilmente detectable e avisa ao gandeiro con muitísima precisión de que esa vaca está para parir. máis exemplos que podemos ver. Isto xa é utilizando información de satélites, como teledetección, e como pode ser, en que nos pode axudar. Pues, por exemplo, aquí vemos son cada color, podría ser unha raza diferente, e queremos saber que raza se adapta mellor ao meu entorno, ás praderías que eu teño, non? O sistema que eu teño, imaginamos que poda ser un sistema de monte con distintos tipos de parcelas, con distinto cobertura vegetal. E eu quero saber que animales se adaptan mellor. Entón, eu podo facer un seguimento do movimento dos animais e cales se van ás zonas altas ou ás zonas baixas ou elixen determinado tipoloxía de vegetal que poda haber nesa cobertura. Non? Podo facer un seguimento tamén dos movimentos do animal. Aquí tamén incluso podría facer mellora xenética, ver que animales son os mellor adaptados e aproveitan determinados recursos que outros animales non o fan e se me quedan no val, mentras que outros van a outros pastos de montaña e me permiten buscar que tipo de animal máis adaptado ao meu medio pois necesito. Entón, nos pode valer incluso para facer unha mellora xenética non só por raza, senón incluso por animal. Podo ver os movimentos e ver se van aos abrevadeiros ou non, co cual xa teño podo inferir un consumo de auga, se hai un animal enfermo que vai tempo que non vai beber ou non vai no suficiente número de veces. Ou podo ver de forma similar, pues, bueno, que tipo de pastos van, a que zonas van, e incluso ver o comportamento que hai entre os animais, é dicir, ver que animales están case sempre xuntos e cales non. E iso me permite, por exemplo, se quixera facer un agrupamento de animais sin interferir na súa jerarquía social, facer lotes en base a esa información que me dan este tipo de sensores que me ubican o animal por xeolocalización. É dicir, as aplicacións, a verdad, é que son, cando menos, imaginativas. Algunos aspectos antes de adquirir un dispositivo, é dicir, que debería ter en conta un gandeiro que quere implementar este tipo de tecnoloxía na súa ganadería. Bueno, o primeiro, os custes totais, é dicir, que esta tecnoloxía ten moitos custos agochados, por así decirlo. Hai que saber cantos dispositivos necesito, o hardware que necesito, que mantenimento, que é fundamental.
como se almacenan os datos, como se mandan eses datos, é dicir, toda a tecnoloxía como funciona. O axuste inicial, é dicir, que non fai, canto tempo debe pasar hasta que ese sistema de inteligencia artificial sexa capaz de axustar o patrón ás miñas vacas, non? Ese período de carencia a partir do cal eu poda empezar xa a tomar decisións en base á información que me dispón o dispositivo. A vida útil do sistema, claro, isto é como todas as tecnoloxías, en un principio, cando chas venden, evidentemente, ten unha vida útil tremenda. Que ocorre? Que despois vemos que na realidade que ao cabo de poucos anos ou deixa de haber pezas ou deixa de haber mantenimento e xa che comentan de que houve unha versión superior e que ahora non che paga a pena e que é mellor que compres outra, co cual os tempos de amortización se acurtan, co cual o valor real do produto aumenta. A sensibilidade e especificidade das alertas. Moitas veces os que comercializan estes produtos se basean sobre todo en detectar animais enfermos, pero bueno, non só hai que ver sensibilidade, tamén hai que ver a especificidade dese valor predictivo desas alertas que nos dan. E sobre todo hai unha cousa que desmotiva moito o gandeiro, o feito de que haxa moitas alertas falsas, moitos falsos positivos ou negativos según a variable que esteña considerando. A política de garantía, evidentemente hai que saber o produto que garantía nos dan de pezas, de mantenimento, do que seña en cada caso, a porcentaxe de dispositivos que van a fallar, que eles saben e ás veces incluso dan esa información, porque necesitamos saber, porque ao final o gandeiro ten que ter un rédito de toda esta tecnoloxía, non é digitalizar, tecnificarse por tecnificarse porque poda estar máis ou menos de moda. Ao final é un investimento que o gandeiro ten que sacar un retorno e ten que saber ben cales son os custes desta tecnoloxía. Que servicio posvenda vai a ter, porque moitas veces vende calqueira, pero despois ese servicio de mantenimento moitas veces falla, vale? Porque se vende un produto, pero despois falta unha peza e tarda moitísimo en vir. A duración da batería en tempo e en longevidade, é dicir, cantas recargas permite esa batería, vale? E que tempo de carga ten, porque en determinadas variables pode ser importante que non nos perdamos información en ese intervalo de tempo de carga, non? Acceso a novas versións, se eso está incluído no mantenimento, se non, se teño que volver a comprar ou facer un novo investimento cunha nova versión que optimiza porque combina outro sensor que mellora o valor predictivo. O acceso aos datos por terceiros, moitas veces, o noso día a día, que queremos acceder a eses datos que proporciona esa tecnoloxía, e son datos que están moi limitados, que ás veces hai dispositivos que nin siquiera o propietario, nin siquiera o gandeiro é capaz de acceder aos datos que xeran as súas propias vacas. Simplemente pode acceder á alerta que lle dá o dispositivo, non? Entón, ás veces é importante dispoñer destes datos porque queres facer algún tipo de estudio en que só seña para realmente corroborar a veracidade das prediccións do produto, non? A compatibilidade con outros sistemas, xa é algo que tamén xa comentou Javier onte, que realmente importante nestes casos, porque, claro, se eu teño uns sensores de rumia adaptados na orella do animal e a maiores teño uns sensores de actividade ou un dispositivo, por exemplo, no robot de muxido. Ás veces son empresas diferentes que non comparten ese software. Por exemplo, podría ser moi interesante se dispoño dun robot de muxido que se o sensor de rumia que me detecta algún tipo de patoloxía que teño na orella do animal, permitir que haxa unha porta selectora que cando o detector de rumia me detecta un animal mal, mande esa información ao robot e xa esa vaca me aparte hacia outro lote unha vez que pase polo robot. Esas cousas ás veces non é posible porque non se comparte esa información entre empresas diferentes, non? E iso obriga o gandeiro, ademais, a procesar moita información, porque todos estes sistemas necesitan a maiores unha información base, por exemplo, a data de parto ou datas de inseminación, para eles despois facer unha serie de cálculos en base a ese animal. Iso lle obriga ao gandeiro, se ten varios dispositivos, a introducir datos de todas as súas vacas en 2 ou 3 dispositivos diferentes, non? Evidentemente, como a todo, ante un problema xurde unha
producción, e hoxe hai empresas que se dedican precisamente a unificar dispositivos, pero evidentemente para o gandeiro que un investimento máis, porque ao final ten que depender de outro software que lle compatibilice esas dúas tecnoloxías. E despois, a experiencia de uso, é dicir, é un dispositivo que está máis ou menos testado, é innovador, bueno, hai que ter experiencia para saber precisamente pues, todas estas características, coñecer un pouco máis de primeira mão estas características que estamos comentando. Nada, poucos datos para ver como estamos, non? Estos son datos de control leiteiro, do Centro Galego de Control Leiteiro, ganderías en control leiteiro de Galicia, estamos falando de 2.540 ganderías, e un 28% teñen sistemas de identificación electrónica. Iso quere dicir que están as vacas identificadas con algún tipo de identificación electrónica, que é o primeiro paso para implementar esta tecnoloxía. Se non hai identificación electrónica, esta tecnoloxía pues, evidentemente non funciona. Actualmente, un 12% con robot de muxillo, con todo a tecnoloxía que eso conleva, a cantidad de sensores que conlevan os robots. ¿No? Isto está medrando, en pouco tempo pues, estaremos nun 20, nun 25%. Pero tamén, para entender un pouco a situación de Galicia, son ganderías, inda que o promedio de 72 vacas, hai moitas ganderías pequenas, con 20, 30 vacas, que non teñen ningún tipo de tecnoloxía. Para que vos tragades unha idea, o 40% das ganaderías non saben nin siquiera o leite que producen as súas vacas, a non ser cando vai o controlador unha vez ao mes, non? Para canto máis outro tipo de información. Entonces, é o que está sucedendo non só neste ámbito, senón en outros moitos, que hai moitísima disparidade, non? Vemos granxas altamente tecnificadas e outras que malamente pues, coñecen datos dos seus animais. Estos son, o que eu entendo a nivel particular, motores de cambio. Es decir, os robots, con toda esa tecnoloxía de sensores, van a facer que o gandeiro se afaga máis a traballar con esta tecnoloxía e van a crear unha experiencia de uso deste tipo de sensores e de tecnoloxía. Os detectores de rumia e de actividade van a ser tamén casi, entendo eu, unha ferramenta usual, como pode ser calquera outra nas granxas, e tamén, cada vez máis, os alimentadores automáticos que aportan moitísima información, están dando moitísima información de como se debe recriar unha xata e como se debe recriar. Veremos en poucos anos, a medida que estes dispositivos de alimentación automática aumenten, como vai a mellorar a productividade das vacas, porque hai estudios que corroboran que canto máis veces tome leite unha xata ao día, máis leite vai a producir ela cando este en fase productiva, non? E che permite ter uns controles de ritmos de crecemento, se o animal está realmente comendo ou non, moitísima información, moitísimos datos que axudarán a mellorar moitísimo as ganderías de producción de leite de Galicia. Como xa vimos, hai moita disparidade sobre cales son as mellores tecnoloxías a comprar e o impacto que terán, e o que se bota en falta é esa investigación independiente que poda comparar distintos dispositivos para darlle unha información non sesgada, non comercial ao gandeiro que permita que esa tecnoloxía sea realmente rendible para o gandeiro. Sigue sendo necesario ese rigor científico na súa validación, facendo os experimentos necesarios para comprobar a validez desas prediccións, desas correlacións que establecen estos dispositivos. Hai dous tipos de perfiles, que os gandeiros que están a buscar na tecnoloxía unha forma de facer mellor o que xa están facendo ben, é dicir, un complemento, unha axuda para ser mellores e máis competitivos, e os que buscan na tecnoloxía simplemente unha diminución da carga de traballo. E son dous perfiles moi diferentes a hora de traballar con estas tecnoloxías. E despois o
gran problema que temos, sobre todo aquí en Galicia, é que moitas veces necesitamos de internet, porque esa información, perdón, esos datos que se recollen nos sensores, eses datos teñen que ser procesados a través dun software, pero ás veces a cantidade de datos que se recollen non é posible que o gandeiro teña un ordenador con suficiente nivel de computación para poder implementar un algoritmo. Entón, o que fai é, hai tecnoloxías que mandan os datos á nube e a partir de aí se fai ese análisis de datos. Entón, son tecnoloxías que necesitamos internet, en moitos casos, para poder establecer a alerta necesaria. E se as comunicacións non son as correctas, se non hai a cobertura correcta, pois vamos a ter un problema de cara a implementado. Outras eivas que podemos ter, temas de privacidade, de seguridade, evidentemente, cantos máis datos haxa de movimento, é dicir, os ransomware, estes secuestros de datos que cada vez estamos máis habituados, van buscando onde se moven moitos datos, onde se move moita información. Iso vemos nos no día a día. Se temos un correo electrónico que apenas utilizamos, apenas nos chega información ou correos maliciosos. Como teñamos un volumen grande, témolos todos os días. A medida que o gandeiro se tecnifique e haxa moito trasvase de datos, a partir destas tecnoloxías vai a ter máis problemas de ciberseguridade. E despois, as limitacións de capital, porque claro, en ganderías grandes é fácil implementar estas tecnoloxías polo tema de volumen. En ganderías pequenas vaise facer un pouco máis complicado cando realmente quizás señan as máis necesitadas en ese sentido, polo menos en determinados aspectos. Teño aquí unhas ideas así para plantexar no debate, se considerades de interés, por non alongar moito a presentación. Se as vacas non só producen leite, as vacas tamén producen datos, e os datos teñen o seu valor, cal vai a ser o retorno para o gandeiro. E despois, o de sempre, debe o humano revisar a predicción que lle dá o algoritmo ou se debe fiar dele? Cal é o papel dos centros de investigación en todo isto, cando é unha información que está moi limitada ao seu acceso? E se o sector está preparado para a dependencia tecnolóxica que isto supón, porque todo ese software que dá esas prediccións, ao final hai un trasfondo comercial detrás e estás dependendo deses proveedores. E xa para finalizar, todo isto da tecnoloxía, da digitalización, vai a presentar un reto máis para o sector, ou xa o presenta, evidentemente, e podemos nos atopar con todas as posibilidades, e máis nestes tempos tan loucos que nos toca vivir, podemos chegar incluso a ver leite que se precia de ser producida sin sensores, ou incluso como oportunidade, leite procedente de vacas que están sensorizadas 24 horas ou 7 días a semana, que lle pode dar un plus de benestar animal e que poda ser que o consumidor aprecie estas tecnoloxías nese sentido. Por a miña parte, agradecer a vosa asistencia e os que están a través da web, evidentemente, tamén aberto ás preguntas que teñades. Gracias. Iniciamos un turno de preguntas. Moitas gracias, Antonio, pola túa presentación, pola túa exposición, moi interesante. E a ver se hai unha pregunta que presente na sala ou dos que están seguindo por streaming. ¿Sí?
todo tipo de sensores nese sentido. Non sei se te refires ao que chaman o Mooncal en concreto. Sí, pode ser ese. Pero xa digo, hai moitos sensores de movimento que detectan un patrón de movimento na cola cando o animal está próximo ao parto, bueno, porque ademais se afunden os ligamentos, entón ese sensor ten uns o dispositivo nos permite detectar esa previsión do parto. En canto que preguntas, hai tecnoloxía que che vai a permitir adaptarte en función desa cobertura, dese tes unha antena ou esas outras posibilidades que comentas. O que pasa que hai que ver un pouco, por exemplo, nesa plataforma de 4F, cales son as posibilidades que mellor se che ofertan. Pero, sen entrar en nomes comerciais, hoxe por hoxe hai suficientes dispositivos con distintas oportunidades. Que ocorre? Que, claro, a previsión, ese tempo que che van a dar para que tú podas acudir ao parto vai a cambiar precisamente tamén en función deses datos. Porque non é o mismo estar mandando datos en continuo que mandando, por exemplo, vía satélite, que tens que esperar, tens que facer un intervalo maior entre envío de datos e envío de datos para poder recabar esa información. Entonces, esos dispositivos de recollida de datos van a ter distinto valor predictivo dependendo se tú tens mellor ou peor cobertura. O sea, que podríamos decir que se podría salvar sin cobertura, pero sí, a maior sí. previsión sería con cobertura. Claro. Alguna pregunta máis? Temos alguna pregunta? Bueno, Todo claro. No. Bueno, pois, se non hai máis preguntas, cerramos aquí a sesión de hoxe. Moitas gracias, Antonio, por acompañarnos como relator nesta sesión. Moitas gracias,